Hoxe, 21 de marzo, Día Mundial da Poesía, desde a Deputación de Pontevedra percorremos simbólicamente o mundo para celebrar as poetas feministas da historia que foron reivindicando a igualdade desde a escrita. E facémolo da man de 4 grandes autoras galegas herdeiras desas referentes que unimos baixo o icónico verso Nos tamén navegar. Escoitamos as voces de María Xosé Queizán, Yolanda Castaño, Dores Tembrás e Chus Pato. Escoitádeme, fíxenme poeta, interpreto os designios, son poeta e decido coa palabra, o ser e o non ser. Este poema está dedicado a dúas mulleres que se aman. Cando lesbias, a túa vulva sibila, oracúlame, sibilantes profecías, oracións, asobíos, revelacións de amor. As palabras abren novos orificios polos que te desbordas sobre min. Vela, Señor, plena de nobreza, ledicia e sentil falar, en cobras quero te dirixir porque en vos está a alegría e a graza e todo ben que se queira nunha Señor pedir. Son Yolanda Castaño e comezo lendo meu poema Promesa. Traballo todo o día. Algúns vermes veñen habitar os meus tendóns, porque nada de bo se presupón baixo o meu corpo. Debo apiar quendas dobres para que saiban e, ademais, crean. Todos os vicios veñen da man desta virtude, duplícanse as pupilas neste cuarto sen fiestras, carros, cargas, coitelos, corredores. Teño que labrar a talla de detrás de cada paso un argumento. Para cando unha boca se abre, debo cociñar un sofisticado prato que lle tape os reproches. Todos os vechos da infamia se lanzan contra min. A estreitez do meu van malvende o meu descrédito, promesa de poder ser eu cando os meus peitos sucumban. Promesa de que o meu corpo pertence ás alimañas, que todos os esforzos de apenas nada valeron e que só fica ao final o aceno da miña suposta beleza ameazante. E a chave da prisión é a súa lingua, pero a súa lingua está enrolada alrededor do meu desexo e o meu desexo eles non o poden dirixir. Son unha muller. Eles creen que posúen a miña liberdade e eu deixo que o crean e acontezo. Os demais pasan e ti, apoiada na corda, deixaste negativar, revelada con vapor de mercurio. No corpo, algo de ferro fundido, de cádabo mollado, de fume extinto. Os outros non saben, pero miran de esguello a que desafía a gravidade. Para reconocer en la sed mi emblema, para significar el único sueño, para no sustentarme nunca de nuevo en el amor. He sido toda ofrenda, un puro errar de loba en el bosque, en la noche de los cuerpos, para decir la palabra inocente. Son Chus Pato e vou ler un poema de Carne de Leviatán. Titúlase Meta. Desapareces. Elas, as sereas, cantan. Perderemos o enlace, perderemos o enlace, perderemos. Eu canto poderoso no seu erro, e árido e persuasivo. Pero a voz, igual que a das meniñas balbucintes, a dos que agonizan as voces gravadas, a dos aparecidos, a das paridas, non o é humana completamente. O que escribo é esa desaparición no corpo que las ditan na súa posibilidade. Escribo a voz como un país estranxeiro. Perderemos o tren, perderemos, quereríamos dormir aquí, quereríamos.
elas asqueríasan. Abandonaríamos os remos e todo goberno amarrado ao mastro. Intempestiva, serse intempestiva, e domea a furia na procura da froita madura. Intemperiome. Moitísimas grazas. Neste Día Mundial da Poesía reivindicamos as poetas galegas, mulleres con voz propia, que están sendo a verdadeira revolución da nova cultura galega. Nós somos un pobo que sempre escribiu e sempre tivemos a grandes mulleres que falaban con voz de muller. Neste 2021 podemos presumir de grandes voces, de grandes voces de mulleres, de grandes poetas recoñecidas a nivel galego, nacional e internacional. Elas, ademais, teñen unha voz propia, unha voz que fala de humanismo, que fala de xustiza, que fala de igualdad. Unha voz imprescindible. Elas son poetas.